A poucos días de que entren en vigor as novas normas de control da flota pesqueira, o malestar no sector vai en aumento. Advírtese de que estas medidas poden supoñer un grave prexuízo para a pesca de baixura e mesmo provocar un paro da flota. A partir do 10 de xaneiro, os pesqueiros de entre 12 e 15 metros deberán avisar con 2 horas e media de antelación antes de entrar en porto e pesar cada especie capturada antes de atracar. Unha normativa impulsada polo Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación que o sector considera allea á realidade da pesca galega. Dende Portosín, o seu patrón maior tamén alerta das consecuencias directas que terá esta medida para os barcos de baixura, que faenan preto da costa e dependen da rapidez na descarga para garantir a calidade do produto. Para nós creo que é un problema moi grande, xa que nós temos aquí a ría ao lado, os barcos que pescan na ría están a media hora de terra, é o que vai incumplir a calidade do produto. Segundo explica, a obrigatoriedade de esperar antes de entrar en porto pode atrasar a chegada do peixe ás lonxas e aos compradores. Os barcos chegan, descargan, volven a salir, e se teñen que esperar 2 horas e media, tardan en traer o peixe para a terra, e o peixe tamén chega a destino tarde. O sector considera que esta normativa non só non axuda, senón que dificulta aínda máis a viabilidade das empresas pesqueiras, xa castigadas polas cotas e polos custos de explotación. Os barcos non poden perder o tempo parando 2 horas e media tendo o puerto ao lado. Por lo tanto, creo que é totalmente unha orden que non nos vai a axudar en nada. Ademais, advirte que estas exixencias poden acelerar a perda de frota en Galicia. Os barcos estánse vendendo todos para África, e o que están axudando é que animar aos armadores a que sigan vendendo. Temos que recuperar a forza de pesca, temos que recuperar a flota, e non nos están axudando a nada. Dende as confrarías insisten en que esta normativa está pensada para barcos de altura, pero non para a pesca diaria. É que eu entendo que esas 4 horas de preaviso, 2 horas e media, serán para os barcos de altura. Aquí son do día, son de baixura. Aquí non pasa ninguén máis de 24 horas no mar. O desacordo é xeralizado no sector e non se descartan medidas de presión se non hai cambios. Non estamos de acordo. Onte na reunión debatimos na reunión da Federación Nacional, éramos 84, 85 cofradías que estábamos conectados, e chegouse a unha conclusión que se hoxe que tiña unha reunión en Madrid para poder chegar a un acordo, se non se chegaba, pois posiblemente teremos que parar a flota. Mentres o sábado 10 de xaneiro se chega, a flota galega mantense á espera dunha solución que evite, segundo o sector, unha normativa imposible de cumprir e novas sancións que poderían poñer en risco a súa actividade diaria.